Centro de veciños saíron este martes de Entroido a rúas de Chantada para asistir ao desfile de comparsas que un ano máis foi o acto central do Entroido na vila do Asma. O anticiclón achegou unha tarde fresca pero bastante apracible que convidou a participar da festa dende dentro ou fora do propio desfile. 8 comparsas foron as que despregaron as súas coreografías ante o expectante público e ante o xurado. Como sempre, a Praza de Santa Ana foi un dos puntos onde se concentrou a maior actividade. Vimos pasar unha a unha con diferentes propostas as comparsas infantís máis numerosas e tamén as integradas por adultos. Os temas nesta edición foron ben variados, dende a crítica social coa cuestión da crise do virus do ébola en España, pasando por varias referencias a personaxes animados infantís como Peppa Pig ou os Picapedra, pasando por motivos clásicos como o vello e lonxano oeste, a Romaría do Rocío, o movemento hippie ou as campañas militares. Todos levaron premio, pero o xurado decantouse polas burbullas de Chantada cunha traballada coreografía no que respecta ás comparsas infantís ou mixtas. Quedaron en segundo posto os Hip Hip Hippies, que ataviados cos traxes máis coloridos e floreados interpretaron un clásico da época. Far Far West quedou terceira na categoría infantil e o cuarto premio foi para Ébola Ebolailo, cun divertido baile. Os músicos Picapedras foron quintos nas comparsas infantís e tamén lograron desatar o sorriso e os aplausos dos asistentes. Geriatros ao Rocío trasladou aos usuarios e traballadores da residencia a Romaría Andaluza por excelencia. As castañolas e unha coreografía moi coordinada axudaron a esta comparsa, que gañou o primeiro premio na categoría de adultos. De segundos quedaron os da República Independente da Empanada e de terceiro quedou o grupo Porca Pepa e Amigos Visitan Chantada.
Con correctamente vino hacemos el camino.